E as luces estas? Vamos colocadas ali para ir xa axilizando que chega o Nadal. Pero onde? Aí na parede. Aí na parede. Xa dixemos que tiñamos que retirar para poder traballar e ainda por riba queremos montar máis. Pois temos que limpar e poñer aquí, salpicar, eu quero facer uns mobles tamén. Pero que podemos colocar mañá ou pasado. O venres, cando rematemos nós, porque senón non sei. Bueno, pero non tardedes máis que temos que se nos bota o toro, Hai que prendelas antes de que se prendan en Vigo. Queremos ser os primeiros en Galicia de poñer o alumbrado. Xa vin ao lonxe que estes viñan cas luces para baixo, é menos mal que Carles os parou, senón xa lle iba a montar o alumbrado. Andrea e Toño coinciden pouco cos operarios de Galicia Bonita. Semella que o suficiente para dictar sentenzas, pero pouco para ter a oportunidade de baixar o lombo. Está ben aí, Toño. Non rimes moito, Toño, que senón vou salpicar de más. Non me salpiques, Home, esa máquina non se pode salpicar. Non me salpique o coche. Chegou aí Antonio co coche, voulle preguntar se é piloto ou copiloto de rallies. Teño así un pouco de curiosidade. Aló, digo eu, corre nos rallies? No, son moi aficionado. Non pareceu verlle ali unhas pegatinas? Sí, bueno, porque nos gusta aos dous. A min e máis a Andre gustan moitos os rallies, temos moitos amigos que corren e tal, entonces... E bueno, partimos a todos. Desde que era pequeniño que levo nas cunetas. Polo menos, polo momento, o patriarca de Barrabaite parece satisfeito coas operacións realizadas. Fixeron un chanzo toda alrededor da entrada que tiña ali para casa, que quedaba bastante alto, e o fillo ten moitos problemas, porque é minusválido para poder entrar, e fixeron un escalón que está perfectamente. Agora ben, Antonio Pai debe ser o único contento co feito ata o de agora. Quen carallo sería o que entrou na casa? Ainda boa que non estaba Andrea, senón levo unhas lavazadas, pero grandes, O camiño máis curto cara ao baño de Lamela é cruzar o ostentoso corredor da vivenda. Porén, a mellor ruta non sempre é a máis directa, aínda que sexa que en moitas ocasións elixe o xefe de obra para afrontar unha tarefa pouco agradecida. Litos, bota aquí masa. Madre mía, estás aí todo liado co cable, aí te vas a electrocutar. Teño que movela despois. No, tens que moverla no, se moveras antes. Puxeras a chisma para arriba, giraras así un pouco. Puxeras esto hasta aquí, despois volveras a girar e volveras a ir por enriba o cable, pois xa che daba. Agora como vas chegar á esquina? Fago eso todo, estaba vomitando xa, estaría mareado. No, vomitado no, a ver agora, vamos verlo agora. Eu vouche pasar a masa, pero a ver como vas. Pois ti pasa a masa, a ver. Aínda cos clásicos reproches entre eles, os albaneses encaminharon o arranxo da palleira nunha xornada moi produtiva. Non obstante, ninguén quixo poñerlle, aínda, o axóuxere ao gato, ou máis ben, aos cans que habitan a canceira da parte de atrás da casa, que debe ser trasladada e eliminada. Certo é que o Nadal aínda semella algo lonxe, pero o espírito das luminarias de San Xoán mantívose vivo en Silleda. Aquí pola mañá vai moito frío. Poñemos un braseiro, alguna cousa para poder comenzar a traballar ou aquí non se pode. Litos, ven cantar, irmán. Ven cantar, irmán, Litos. Cántanos aquí, botando area. Tonio, Sí, esta estrela vai a ver que sacala, que teño que salpicar aquí. me cajo en pilatas, agora que a teño posta e teño que sacala. Pois, ou salpicala. No, entonces prefiero sacala, Non sei se o adestramento físico e mental creado polo tal Pilates faría entrar en calor a Carlas, mais a bofé que lle axudaría a manter a calma para aceptar unha situación certamente surrealista. Eu xe intentaba quentarme un pouco co braseiro, que pasa que non podía. Tiña o frío no corpo, así que fun para dentro un anaco porque entraba en calor. Xa me din conta que non podíamos entrar na casa e, bueno, busquei outro recuncho para poder entrar en calor. E fun para a palleira, que era o sitio que deixaron para que nos, pues mira, guardáramos as cousas e tal, e polo menos non estaba no medio da xeada. O carpinteiro afrontou o frío extremo de Lamela coa mellor actitude posível. Porén, o que máis se custou aceptar é a soidade no tratamento da madeira. Antes o era Alex, o Laira, ou a xente da casa botan a man para vernizar as táboas, pero se teño que vernizar eu, non sei quen vai construir. Se o traballo da albanelaría avanzaba a un ritmo certamente aceptável, a carpintaría semellaba atascada. Tal e como manifestou o seu responsável, non é doado afrontar as tarefas de tratamento, construción e colocación cun só operario.
Após algunhas horas de traballo en solitario, Carlas decidiu poñer algún tipo de solución ao asunto. Lito, non podes vir a botar unha man, que teño que organizar un lote de madeira. Xa veu Carlos aí chavarme que ia axudar. Eu teño que acabar aquí antes que nada. Vai axudar se queres, que aquí ahora arreglo meu daquela. Carlos tamén está solo. Claro, normal, Carlos tamén está solo e faille falta axuda. Adiós. Cando acabes, volve. Non me abandones, Cando me deixe o carpinteiro. E dixenlle que fora que, bueno, ali tamén me arreglaba eu naquele naquiño que quedaba. Pronto esqueceu Litos ao seu xefe. Pois este chairo me disgusta de todo. Estás aquí ao sol, non tens que cargar unha foscadora ao lombo, estás aquí pintando unhas tablas, podes botar aquí toda a semana. A situación do pinche da albanelaría melloraba por momentos. Quentiño ao sol recibiu un presente que tamén viña a boa temperatura. Mamá, cun churido e todo. Bien. De todo. A miña muller sempre lles fai unha tortilla polas mañás, unhas veces con chorizo, outras veces con pimiento, outras veces con outras eso, pero cando veñen polas mañás sempre hai unha tortilla para poder tomar un pincho antes de, o sea, na media mañán. E ainda por riba trouxeron a tortilla. Que máis queremos? Isto está como Vos comiño. que, ó, nin avisades. Tache bo. Comedes vos solos. Menos mal que só somos tres, senón xa non probaba a tortilla. Quedache moito. Acabo de empezar a pintar en queso. É que ora ali teño que andar ca escaleira para arriba e para baixo, se me botares ti a masa. Ai, cando estaba eu só, que? Pois que che adelante un pouco e despois a ver se me pode polo menos axudar ali na zona máis alta para botar a masa. Pero nada, xa veo a Adrián e xa lle dixo, Litos, comigo. E despois tens que volver. A ver, eu non me podo dividir tampouco, non podo andar de un lado para outro, non vais volver loco. Habrá que chamar a alguén que che veia pintar as tablas. Pero Carlos dixo que claro, que el que necesitaba alguén tamén, e daquela pois decidín ir falar con Antonio a ver se el lle podía botar unha man. Antonio, Ei, andas moi liado? home, teño que lo sacar isto de aquí. Por qué? É que Carlos necesitaba ali que lle botaras unha man a vernizar, porque tiña que acabar o ali de enfoscar na parte alta e así. Bueno, pois cando veña, boto unha man. Vale, Vale? perfecto. Litos, Que? veña, ven comigo ahora. Eu teño que acabar isto. Aí xa ven agora Antonio e xa lle axudei a Carlos. Ti agora vente comigo, veña. En media hora estivo comigo. En media hora. A formación de cuadrillas é o mellor xeito de avanzar en tarefas grupais. Coa axuda de Antonio, o tratamento da madeira quedaría coberto polo momento. Pois teño que mirar ali o que imos facer no galiñeiro, porque eu non sei, eso que fixeron ali moito sentido non ten. Unha construcción ali debaixo da cuberta, unha placa que non te podes nin meter debaixo, aquilo non ten moito sentido.